Temos que falar dun novo episodio de violencia nas rúas de Santiago. Atacan a unha octoxenaria cando acababa de retirar cartos dun canxeiro, métena dentro dun coche e acaban roubándolle o bolso e na súa propia vivenda. Sucedeu a finais do mes de xuño. Unha muller de avanzada idade, octoxenaria, que foi sacar cartos ao caixeiro, en Romero Donaio abordou unha muller, non? Que preguntoulle se sabía onde había unha administración de lotarías, algo así. Ela non sabe como acabou nun coche. Ese coche comezou a dar voltas e acabaron nunha farmacia. Unha das mozas pediulle que por favor entrara a señora a comprar un medicamento para ela e a señora saiu. Cando voltou, eles marcharan, ela deixara o bolso no coche, co que, ademais de roubarlle o bolso, cas chaves e ca documentación dela, sabían onde vivían, foron á súa casa, abriron a porta e levaron un xolleiro. Pois sí, lamentablemente parece que estamos falando continuamente deste tipo de cousas. Por exemplo, unha veciña de Santiago de Chile lle roubaron no interior do coche, aquí abaixo tamén, e todo é alrededor desta zona, non? A parte dos roubos están, digamos, as pelexas, estas pelexas violentas alrededor de varios establecementos de negocios de ocio nocturno. Avisamos continuamente, as forzas de seguridade tamén avisan deste tipo de situacións que escapen, que se marchen, que non entren ao trapo, non? No momento que se che achegan demasiado, aí automáticamente quedas como máis vulnerable. E ademais tamén ela decía que non recordaba as rúas polas que pasara, que non recordaba moito da situación, non? Creo que sí, que moi probablemente intoxicaron con algún tipo de sustancia. Pode ser a burundanga, que é unha droga que ademais de para a violencia sexual é utilizada tamén en roubos. Pódese suministrar inhalada tamén a través dunha xeringa, é dicir, en caixa. Isto xa pasou, non é un caso aillado. A xente ten que saber que estas cousas pasan e estar un pouco en alerta. Claro, van ao Mar Débil, aí fai uns meses tamén, nin un portal, nin un Fernando III, unha nena, pero a luz do día. Pola zona da Plaza Roxa, pois si ves un poquinho de todo, e un Sánchez beixando. Eu teño unha filla de 8 anos, que non podo deixala ir e cruzar a Plaza Roxa. Home, pareceme que isto estáse desmadrando un pouco por aquí, por esta zona. O asunto dos clubs e, bueno, esas cousas. Porque hai moito fellón por aquí.